As mulleres fanse coa palestra do xornalismo de opinión en Pontevedra. Hoxe comezou no Teatro Principal a 7ª edición do foro As mulleres que opinan son perigosas. Isto naceu no 2018 como unha reacción, non? Naceu como unha reacción contra un foro moi concreto que tiña vocación de ser un foro estatal de columnismo que se presentaba en León e que tiña no seu cartel soamente homes, pero realmente foi unha reacción contra ese tipo de foros, ese tipo de encontros onde son todo señores opinando, ditando sentenzas, falando, e teño que falar en presente porque acontece menos, pero sigue acontecendo. Nesta primeira xornada tomaron a palabra a guionista Lula Gómez ou as xornalistas Jazmín Abuín, Diana Oliver e Lucía Méndez. Dende o escenario trataron cuestións como o machismo, o uso da retranca na opinión ou a maternidade. Sabemos que falar do que nos acontece, do que nos preocupa, facer divulgación sobre os asuntos que nos conciernen as mulleres, a metade da poboación, é unha tarefa imprescindible do feminismo e por eso, como xornalistas feministas, seguiremos dando voz e espazo a esa metade da poboación, que estamos infrarrepresentadas non só nos espacios de opinión e da comunicación en xeral, senón, como ben sabedes, en todos os espacios públicos e de poder. A inauguración correu a cargo dunha pequena charla entre as organizadoras, as xornalistas Diana López e a Susana Pedreira, a concelleira de Igualdade de Pontevedra, Anabel Gulías, e a deputada responsable desta área, Sandra Bastos. É moi emocionante que sigades falando con ese ímpetu, ese agradecemento sinceiro a todas as mulleres que construíron rede, esas mulleres que están hoxe aquí, tamén esas mulleres que virán. É un orgullo inmenso que pode desexar máis unha concelleira de igualdade que ser referente na súa cidade polo feminismo. E continuar con toda esa andaina que temos que facer durante todos os días, porque as mulleres que opinan son perigosas. Exactamente iso, un referente. É totalmente necesario porque se non opináramos sí que sería perigoso. As mulleres seguirán opinando mañá no Teatro Principal. Será a quenda de Anaguel Iste, que abordará a ética xornalística no tratamento da violencia machista, Patricia Fernández de Lis, que se achegará á ciencia, a tecnoloxía e a saúde con perspectiva de xénero, Mariola Cubels, cun relatorio sobre o papel das mulleres de máis de 60 anos, ou Olga Viza, centrándose na súa experiencia como muller pioneira na información deportiva.